Sabías que por culpa do goberno local imos pagar todos un 25% máis no IBI e un 85% máis na taxa de lixo? Pois, outra vez o PP, subindo os tributos á xente do común cando está gobernando, mentras que, cando está na oposición, pide que se baixe. O pasado 8 de novembro celebrouse un pleno convocado con carácter de urxencia. Urxencia, dende logo, cuestionable. Pero non vai ser neste vídeo onde tratemos sobre as prácticas antidemocráticas deste goberno que se nos iría de tempo. Así que sigamos. Nese pleno tratouse sobre a suba de dos tributos. Por un lado, a suba do imposto sobre bens inmobles e, por outro, a suba da taxa de lixo. Ambos forman parte dos ingresos do Concello e, teñámolo claro, son necesarios para que podamos desfrutar nos servizos públicos de calidade. Temos que dicir que a demagoxia practicada polos membros do goberno é cando menos exasperante. Todos coñecemos os discursos populistas da dereita cando están na oposición en contra dos impostos. Pero certo é que cando están gobernando teñen a costume de subir os impostos máis lesivos e da forma máis lesiva para a clase traballadora. Dende PEC queremos deixar ben claro que estamos a favor da exención tributaria. Esta permite ás administracións públicas recaudar os fondos necesarios para prestar, manter, mellorar e ampliar os servizos públicos, que son a ferramenta máis poderosa para podermos asegurar os dereitos da xente traballadora. Garantir dereitos como a educación ou a sanidade dentro do sistema público nos permite que, por nos enfermos, non nos hipoteque de por vida, ou que os nosos fillos e fillas poden cursar unha formación profesional ou unha carreira universitaria. Non obstante, aqueles dereitos que non contan con sistema público que os respalden, como é o caso da vivenda, quedan a merced dos mercados, onde prima o beneficio fronte ao dereito ao acceso a unha vivenda digna. Por tanto, si estamos a favor de aumentar os ingresos fiscais, para tamén poder ampliar os dereitos da clase traballadora. Pero esta postura a defendemos sempre ligada da man do principio de progresividade. Principio recollido, aínda que tamén esquecido, no artigo 31 da Constitución. Este principio que nos ven a dicir é que, canto maior sexa a capacidade económica dunha persoa ou dunha empresa, en maior proporción deberá contribuir ao sostemento dos gastos públicos. Por exemplo, no caso do IBI, trataríase de establecer diferentes tipos de gravamen por tramos de valores catastrales. En cambio, para o PP, o importante é cobrar o mesmo para todos sen ter en conta a situación de partida de cada quen, se contas con un maior ou un menor patrimonio, e manter así o estatus dos de sempre. E recaudar non para investilos en dereitos á cidadanía, senón para, como levamos visto os anos que levan gobernando, acometer gastos superfluos como alfombras caras, bastóns de mando, publicidade, moita propaganda e incluso un acceso directo ao negocio dunha concelleira.